Ola, chámome Elia e hoxe vos falar do libro Iridium, de Francisco Castro. Este autor ten outros libros coñecidos como Tes atas 10 ou Chamádeme Sinbad, pero hoxe vou falar sobre o libro Iridium. Este libro trata sobre un accidente de coche que cambiou todo para unha rapaza que, ata ese momento, levaba unha vida normal. A raíz dese suceso, a rapaza de 18 anos chamada Iris desenvolve unha condición chamada DCA, dano cerebral adquirido, que fai que o seu día a día xa non sexa como antes, xa que as cousas máis sinxelas comezan a custarlle máis e a súa forma de ver o mundo tamén cambia. Ademais, hai algo que a fai diferente desde sempre. Ten unha condición xenética chamada heterocromía iridium, que fai que os seus ollos sexan de dúas cores distintas, un verde e outro azul, algo que a fai destacar alí onde vai. Pouco a pouco intenta volver á súa vida normal e recuperarse, aínda que nada é como antes. Cando parece que todo comeza a estabilizarse, a súa mellor amiga Ruth organiza unha festa. Unha noite na que se reencontran persoas importantes do seu pasado, como o seu exmozo Chechu e un rapaz chamado Mario, do que a xente cree que é narcotraficante o que pode complicar as cousas. Esa noite todo pode cambiar, pero o que ocorre ali aínda non o sabes. Para sabelo, terías que ler o libro porque eu non cho penso contar. O meu personaxe preferido é Iria, porque aínda que as cousas se lle complicaron, sempre seguiu adiante.